pegadas. Cousa que queda ou que alguén deixa como testemunho despois dun acontecemento ou dunha acción. Pegadas. Unida ou xunta unha cousa, persoa, con outra, de maneira que non quede espazo entre elas. Isto é un relato de relatos. Relatos de recordos, acontecementos de épocas pasadas, vivencias comuns contadas por elas. Relatos de duros traballos, de vidas intensas, de entorno e natureza, de tradicións, festas, bailes e, como non, relatos de amor. Toda a família se passava, que todos não haviam caído a burra e éramos felizes.